A formación en manipulación de alimentos é un requisito indispensable para unha gran parte do persoal da hostelería, coidadores de residencias e garderías. Este sábado comeza un curso sobre esta materia na Cruz Vermella de Noia e aínda quedan prazas dispoñibles para que se faga ata o 19 de marzo en Boiro. Nas seis horas que dura a formación, dotarase aos asistentes dos coñecementos necesarios para a manipulación de alimentos perigosos alimentarios e a medida preventiva para o seu control, así como as principais enfermidades de orixe alimentario. O curso ten un custe de 20 euros cun 10% de desconto para desempregados, estudantes e socios e voluntarios da organización. Por outra banda, os cursos de primeiros auxilios programados nestas localidades Posporanse e eh, ampliarán o seu prazo de inscripción para cubrir as plazas ofertadas. O primeiro desenvolverase na sede de Cruz Vermella en Boiro, no Centro Social, os venres e sábados a partir do 18 de marzo. O segundo desenvolverase en Noia, os 4 sábados do mes de abril.